De Pomar nace da man da Fundación Biodiversidade co obxectivo de aumentar a sensibilización ambiental. Búscase fomentar a conciencia ecolóxica en diferentes sectores e na cidadanía con respecto aos impactos antrópicos, para así poñer en valor a importancia da protección e recuperación da biodiversidade e dos ecosistemas mariños na Rede Natura 2000. Ademais, preténdese reforzar o empoderamento da muller profesional do mar cunha participación activa e directa nun modelo de desenvolvemento económico sostible co que se impulse e aproveite o patrimonio ambiental das zonas pesqueiras. Antes, pois unha muller viña ao mar pois para un complemento da familia. Antes non había horarios, non había días, viñan cando querían, de mañán, de tarde, viña xente a pé da praia a comprarlle. E agora eso está moito máis regulado. Temos un plan de explotación trianual, onde aí se nos marca os horarios de traballo, os calendarios, os días de traballo, as zonas de traballo, hai rotacións de bancos, antes baixabas a praia e podías acceder á zona máis próxima ao teu domicilio. Podías traballar na zona onde querías. Agora non, está todo moito máis regulado. Empezaron as agrupacións de mariscadoras tamén. Aquí, no noso caso, empezou no 2008, novembro do 2008. Eu levo traballando aquí máis de 15 anos e creo que era algo que lle debíamos as mulleres que nos precederon. Elas foron unhas loitadoras, a verdad. Foron unhas mulleres que foron capaces de darlle a volta a unha actividade que antigamente, bueno, pois era considerada como un complemento da renta familiar e convertirono, bueno, pois unha fonte de ingresos. Hoxe en día podemos decir que hai familias que viven solo do marisqueo e familias monoparentales. Entonces eu creo que, bueno, miña sogra era presidenta de mariscadoras, era como esa necesidade de continuar con esa loita. Van con dúas armas, non? Poden ir con unha ou con outra, non? O raño e máis a gancha. Coa gancha traballan por aquí, coa agua por aquí, e rascan, e despois, cando van co rastrillo, é en seco, e nada, veñen coa súa cota, e vimos pa aquí pa caseta. Na caseta temos unhas clasificadoras e despois tamén temos uns ordenadores que ti pasas o código de barras do teu permes e xa che dan o tique do que sacas, sabes? E iso xa vai na nube, que agora temos chamase lonxas galegas, e hai moitas lonxas xa metidas con este proceso. E nada, xa nos dan o noso tique e os viernes pois factúrannos. Son as que manteñen esa estructura de un crecemento económico sostible. Son ademais mulleres réxeas, moi conscientes dos valores naturais que temos, que son moi conscientes que en moitas ocasións traballan na Rede Natura 2000 e, polo tanto, que son as que teñen que seguir a traballar para que se manteña toda esta riqueza natural. A Rede Natura 2000 é o principal instrumento para a conservación da natureza na Unión Europea e a rede de espazos protexidos máis extensa do mundo, unha rede ecolóxica de áreas de conservación da biodiversidade cuxa finalidade é asegurar a supervivencia a longo prazo das especies e dos hábitats de Europa. Esta rede cobre un 30% do territorio español e un 13,15% do galego. A verdade, para min foi un compromiso que tomei xa hai 6 anos, un compromiso moi grande que a min gustoume moito afrontarme a isto, por culpa de ter o apoio tanto do marisqueo a pé como da flote, porque o malo do noso de ser patrulas maiores é que moitas veces non temos o apoio dos homes cando se trata de ser patroa maior dunha cofradía, por iso somos tan poucas. As nosas antecesoras tuveron unha loita o poder ter voz e voto nas cofradías, para nós iso foi fundamental, iso foi conseguido por elas. Entón, nos temos ora que seguir ese legado. En Galicia, a Rede Natura 2000 ofrece novas oportunidades para desenvolver actividades productivas tradicionais. Entre elas, unha das máis representativas é o marisqueo nos espazos intermareais. A historia demostrounos que estas actividades tradicionais promoven a conservación da biodiversidade, dado que limitan a maquinaria pesada nos espazos intermareais, respectan as praderías mariñas de costera e evitan a introdución de especies exóticas para o seu cultivo. Bueno, a meixa nace no mar de forma natural, non? Pero non é suficiente. Últimamente hai anos que xa non é suficiente. Entonces non nos queda máis remedio que comprar a semente.
Entonces, bueno, nos sembramos, la temos que, o que facemos é pasar un trator, labramos como se fora o campo igual. Pois suele tardar uns 3 anos en ter talla comercial. Pedimos que se nos deixe seguir traballando así, que se respete a nosa profesión, que se poña en valor, e desde as administracións públicas pois que nos axuden a que isto poda seguir sendo así. Abro a ventana e o que miro sempre son os barquiños pasar, e o día que iso non se mire, xa non é o mismo, iso vai ser como un jardín sin flores. O sea, o marisqueo e os mariñeiros, as artes e os mariñeiros, iso é parte do entorno, iso é parte de aquí, parte de Galicia. O espírito da Rede Natura 2000 busca compatibilizar a conservación da biodiversidade co uso humano do medio. Ademais de xerar actividade económica, estes lugares achegan gran cantidade de beneficios ecosistémicos.